preguntarche por Teofílovic, non? Como chegou, como van estes primeiros adestramentos co equipo, xa vos comprende para que comece a entender os plantexamentos que faz, e como ves físicamente, si crees que pode estar para viaxar ou si ainda é moi cedo para que se incorpore a disciplina do equipo. Bo día, Emilio. Bueno, él en principio este fin de semana non está disponible, todavía temos que arreglar temas de papeleos para tramitación de ficha. Si é certo que adestrou ao largo da semana, parcializado, viña de estar desde que se conqueriu a súa fichaxe ata agora pasaron unhas semanas nas que estivo, bueno, non parado, pero sin facer traballo de grupo. Parcializamos o traballo, como che digo, e as cousiñas que fixo co grupo, pois bueno, deixando os primeiros sensacións do que el como xogador. Temos a sorte de poder comunicarnos con el en inglés, entende perfectamente, o fala perfectamente. Prácticamente o máis do 60% dos xogadores do equipo falan inglés tamén, corpo técnico igual. Bueno, creo que se está adaptando, está collendo a idea dentro do pouquiño tempo que tuvemos esta semana tamén para preparar o partido e o pouco tempo que tuvemos para transmitirlle o que queremos, pois creo que foi unha semana moi boa. Como está o resto do plantel? Non está a disposición e ademais lamentando profundamente temos a baixa de Iago López esta semana tamén. Ao largo da semana, bueno, viña arrastrando desde aquel partido, o mismo que Lago contra o Avilés, unhas pequenas molestias. Estas 2 semanas anteriores pois foi traballando ao marxen, facendo o traballo co equipo, digamos que un pouco pois forzando, e esta semana pois o cuádriceps dixolle basta e vai a ter que estar parado, non sabemos canto, pero polo menos para o partido de mañá non vamos a contar con el. Condiciona moito o feito de xogar en Perres, non? Disminuir o tipo de sesións e o tipo de traballo que temos planificado. Sí, e sobre todo por dentro da idea que queremos plasmar, o falamos sempre, independentemente dos rivais, centrámonos moito en nós. É unha semana curtiña, unha semana prácticamente para recuperar e dar 2 apuntes sobre o que queremos facer este fin de semana, mañán neste caso contra o Talavera, e bueno, pois confiando 100% no traballo que levamos feito ata a data, e bueno, concretizando en 2 cousiñas para afrontar o partido de mañán. Ao remato, a túa opinión do Talavera, tipo de partido que esperas na Municipal del Prado mañá? Bueno, partido complexo, partido contra un rival recén ascendido, un rival que ten unha dinámica positiva non só este ano nas 4 xornadas que van, sino que ven de acumular moitas sensacións positivas a tempada pasada, non? A priori, cando ves o nome dos rivais, creo que o falaba Marc onte, non? Quizáis o inicio de calendario en canto a nomes foi exixente, pero a realidade é que nesta liga todos os partidos son exixentes. Para min o Talavera é un equipo que a temporada pasada estuvo nunha dinámica positiva todo o ano, igual que o Guadalajara, igual que o Arenas de Guecho, igual que o Cacereño, que son os próximos rivais. Eso fai que neste inicio de liga, na nova categoría, siguen tendo bons resultados, siguen tendo boas sensacións, eso dá moito ánimo, eso fai que os equipos compitan moi ben e que o poñan moi difícil, non? Creo que por un lado hai un equipo feito, que é o Talavera, que se coñecen, que se reforzaron ben con xogadores de nivel na categoría, como pode ser Di Renzo, que xa sabemos todos do seu pasado no clube no Ourense, non? En este caso, pois, nós, que somos un equipo que todavía nos estamos formando, todavía nos estamos coñecendo, pero vamos con toda a ilusión do mundo e con, creo que, cas ideas claras do que temos que facer en Talavera para volver cos 3 puntos.